O alcalde de Ourense, Jesús Vázquez, e o conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, veñen de asinar un acordo que permitirá axilizar os trámites e os prazos das actuacións patrimoniais no núcleo etnográfico de Seixalvo, un convenio destas características que é pioneiro en Galicia. O convenio de hoxe, en virtude do artigo 65 da lei, permítelle a este Concello autorizar as intervencións dentro do ámbito do núcleo do interés etnográfico de si salvo que se refiran a bens catalogados integrantes do patrimonio arquitectónico ou etnolóxico, así como das súas contornas tamén de protección e zonas de amortecemento. O Concello de Ourense disporá dunha comisión técnica municipal composta por sete integrantes da Consellería de Urbanismo. A Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria será informada por esta comisión de forma trimestral da relación de autorización se licencias concedidas. Isto que parece ser unha cuestión puramente administrativa, coe, ten unha enorme eh, trascendencia e ten moitos beneficios para os cidadáns. Básicamente, no senso de que van ver que as súas tramitacións administrativas van ser moito máis rápidas, van ser moito máis áxires, se vai ganar tempo, se vai ganar seguridade, seguridade xurídica. Un acordo que, por tanto, cumpre co objetivo de centralizar todos os trámites relativos aos intereses e demandas dos veciños de Seixalbo no Concello de Ourense.